Hai xogos que non hai nin que explicalos, xogos que son un xénero en sí mesmos. Un deles é o Tetris. Saúdos de Iago Gordillo, isto é Un día un xogo. Cal é o teu Tetris favorito? Mentres intentas responder a pregunta e non la deixas en comentarios, hoxe vou falarvos do meu, o Tetris Effect. Tetris Effect é unha das últimas entregas de Tetris. Saiu no 2018 e foi desenvolvida polos estudios xaponeses Monsters e Resonance e publicado por Enhanced Games. O xogo saiu inicialmente pensado para ter soporte para dispositivos de realidade virtual, sendo exclusivo primeiro na PlayStation 4 e chegaría a Windows e resto de plataformas nos seguintes 3 anos cunha revisión chamada Tetris Effect Connected. Isto inclúe até plataformas como Amazon Luna e a realidade virtual 2 de PlayStation, na PlayStation 5. Chegados a este punto, intentar explicar de que vai o Tetris sinto como se tivese que explicar que é un videoxogo, pero por se alguén levou un croque como a personaxe de Tony Cantó en 7 vidas, aí vai. Tetris é un videoxogo de creba-cabezas creado no ano 1985 por Alexei Pajitnov, que consiste en colocar nunha zona de xogo unha serie de pezas formadas por 4 cadrados, chamados tetraminós. Estas pezas hai que colocalas de tal maneira que formemos filas con elas que irán desaparecendo, xa que se non logramos facer estas filas, as pezas amoréanse ata chegar a unha altura límite na que perderemos. As 7 pezas posibles, coñecidas pola súa similitude con distintas letras, son a peza I, ou o pau longo, a barra, que sería a peza máis prezada, a O, o cadrado, a T, que son 3 bloques en fila e un baixo central, a iota e a L, que son o mesmo deseño pero espellado, e as pezas S e Z, que eu lle chamo as cadeiras, pero non creo que sexa unha denominación que este expandida. Ben, estades comigo? A partir de aquí, os distintos Tetris, máis de 80 versións oficiais existen, toma cada un as súas diferencias e personalidades, ben sexa en apariencia, en mecánicas, non todos teñen esa melodía inspirada na canción tradicional rusa Korobeiniki, a do ti ni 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 non. Iso foi cousa da versión da Game Boy, pero non aparecen todos os Tetris a partir de aí. Pero xa che digo que hai variantes e incluso hai mashups, misturas con outros xogos como Dr. Mario, Puyo Puyo... En fin, que fai especial este Tetris Effect? Por unha banda, sí, temos o da realidade virtual, pero ten moitas outras cousas interesantes incluso sen xogar nun deses dispositivos, que para min o sitúan como a versión definitiva do Tetris. Por unha banda temos o modo viaxe, un modo no que temos que ir facendo un número determinado de liñas e que serve como escaparate para plasmar a personalidade e espectacularidade do apartado musical e visual. Xogaremos en tabuleiros de Tetris con pezas de distintas formas e cores adaptadas aos fondos que nos levarán ás profundidades mariñas, a un ritual de lume, a unha vibrante cidade chea de jazz, a flotar entre as galaxias. Este apartado acompáñase con música e efectos de son na que con cada movimento que fagamos pertencerá a unha instrumentación que encaixa coa música que está a soar, co cal somos nós quen está creando esa propia melodía e sons. A cousa non queda aí, xa que a medida que vayamos avanzando na fase e facendo liñas, a canción irá crecendo e a parte visual tamén acompañará. É unha experiencia moi satisfactoria e que pode ser incluso relaxante ou exixente. Para iso están os distintos niveis de dificultade por se queredes ter maior ou menor desafío neste modo. Como mecánica propia engadida neste xogo temos o que se chama a zona, unha especie de parar o tempo que podemos activar para sumar o maior número de liñas cubertas e que axuda tamén a limpar algún oco que deixásemos por aí colocando antes.
Unha mecánica que aparece tamén nos modos multixogador, nos que temos un modo batalla no que imos mandándolle liñas de lixo ao rival, canto mellor o fagamos, e un modo conectado cooperativo no que entre 3 xogadoras temos que eliminar a un inimigo controlado pola máquina que nos poñerá obstáculos como impedir rotar as pezas xigantes, mover as pezas que xa tiñamos postas e provoca momentos tamén moi satisfactorios. No multixogador tamén temos modos de puntuación clásico, incluso unha versión coas regras da NES, nas que aí as pezas, como no tute, peza na mesa, pesa. E neste modo de batallas online nas que ves que o Tetris é infinito e que a curva de aprendizaxe é eterna. Porque notas que vas mellorando, incluso deixas o xogo uns meses, volves e dis que divertido e incluso sintes que melloraches. Non sei como explicalo, pero algo pasa aí. Completan os modos disponibles outra serie de desafíos pequenos asociados a distintos estados, como concentración, relaxación, que serven tamén para mellorar en diferentes mecánicas que podemos aplicar nunha partida normal de Tetris, como aprender a facer combos ou colocar unha determinada serie de pezas da maneira máis eficiente. E, por último, e como curiosidade, o nome do xogo ven dunha cousa que existe, o termo efecto Tetris, que é algo que se emprega para referirse a situacións nas que unha persona lle dedica tempo e atencións exageradas a unha actividade ao nivel que eclipsa e entra noutros ámbitos da vida. Ten a raíz no Tetris porque fai mención a esa xente que xoga o Tetris que pode atoparse a sí mesmas pensando nas diferentes maneiras en que na vida real se poden colocar as cousas, como se fosen pezas do Tetris. Por exemplo, en caixas nunha mudanza. Que logo existe outra cousa como os que facemos o parvo e tararemos a canción coñecida do Tetris para poñer o lavalouza ou para ordenar a maleta do Resident Evil 4. Isto é Un Día Un Xogo, o micropodcast de Recuncho Gamer que tes en YouTube, Spotify e máis plataformas. Se che gusta o que facemos, necesitamos a túa axuda. Temos un Patreon onde podes apoiarnos e ter recompensas como escoller os videoxogos nos que falamos nesta sección, aparecer nos créditos e máis. Tamén se estás no YouTube, sempre ben un like e que te suscribas a canal se ainda non estás. O luns, outro xogo.